Hola. Buenas tardes a todos e a todas. Perdón, en principio, para media hora de retraso. Señor Consellero de Presidencia, don Alfonso Rueda, señor Delegado da Xunta de Galicia, don José Manuel Cores Togris, señor Presidente de Diputación Provincial, don Rafael Rouzán, señor Secretario Xeral de Deporte, José Ramón Lete, Director Xeral de Desenvolvemento Rural, don Antonio Crespo, Directora Xeral de Comercio, doña Nova Castro, Xefe Territorial de Educación, don César Pérez, Segor Preoeiro, Alfonso Ruano, un amigo do Rosal de toda a vida, o profesor Ruano. El será o que hoxe nos fará disfrutar do seu pregón. Señor Presidente da Cámara de Comercio de Tui, don Mersindo Alonso, señor Presidente do Consello Regulador Rías Baixas, don Ramón Meiriño, queridos delegados de importadores do Brasil, que hoxe nos acompañan na nosa feira, unha delegación de importadores do Brasil que están visitando o Baixo Miño, todo o sur da provincia, o Salnés e o Condado, para establecer relacións comerciais. Cedo a palabra ao pregoeiro, a don Alfonso Ruano. Boas tardes a todos. Bueno, ante unha tan nutrida representación oficial de distintas administracións de Galicia, quero saludar, posiblemente, ao conselleiro, ao delegado da Xunta, ao presidente da Diputación, directores xerais, alcaldes, secretarios xeral e todo o público en xeral, que en boa parte é amigo meu desde hai moitos anos. Serei breve porque creo que temos que falar uns cuantos, así que ceñireme a ler. Non me gusta ler nunca, pero esta vez sí que escribí no que quería dicir para ceñirme un tempo concreto. Estou moi lonxe, son pequeniño e son os problemas disso. Confeso que a invitación a participar como pregoeiro nesta festa sorprendeume, pero agradoume máis do que mesmo podía imaginar. Despois de ter participado na organización desta feira desde o ano 1993, data da primeira edición, ata o ano 2000, é un prazer poder expresar ante vos a miña vinculación con esta comarca e cos produtos agrarios que nela se producen. De feito, hai moita xente que cree que son nado na bisbarra do Baixo Miño, un situame en Tui, outros en Tomiño e os máis no Rosario. O certo é que teño amigos antigos e verdadeiros en todos os concellos deste territorio. Comencé a vincularme a esta terra e estes viños no ano 1970, cando en visitas de traballo tive a oportunidade de comprar os viños que facía don Manuel Suárez, que fora alcalde deste concello. Non podía imaginar que anos despois ia desenvolver unha amizade permanente e xenerosa con seus fillos, implicados todos eles, dun xeito ou doutro, no mundo do viño. Nas seguintes décadas aumentei e fortalecín a miña vinculación co Baixo Miño. Como técnico de extensión agraria e xefe dese servicio ata o ano 2000, tive a oportunidade de participar e contribuir a potenciar a extensión e promoción dos cultivos da viña e das adegas produtoras dos viños. Non son enólogo nin experto viticultor, pero teño suficientes coñecementos de ambas disciplinas como para recoñecer nestas terras e nestas adegas o magnífico produto que é posible conseguir. É moi difícil loar estes viños porque os anteriores pregoeros xa os eloxaron todo imaginable e non deixaron o sin cubrir. Tamén é certo que dende o meu anterior traballo de funcionario tocoume escribir os discursos que pronunciaron algunhas das autoridades que negaron esta festa, porque contribuíron ao enaltecimento dos viños, de xeito solapado, claro, e a ver quedou exprimida a miña imaginación, de tal xeito que me incapacita para dicir neste acto algo que soe a novo. Coido que este viño é excepcional, pero tamén coido que a situación da viticultura e enoloxía son excepcionais no marco da crise de consumo de viños que vive en toda Europa. Esta terra ten persoas con carácter emprendedor espléndido, a prova de sinsabores e momentos penosos. Esas persoas son as que conseguiron transformar a viticultura e os viños en frutos unha personalidade de prestigio internacional. Apelo a ese espírito emprendedor para afrontar o reto do futuro, manter o altísimo nivel dos viños do Baixo Miño. O consumo sigue caendo e estamos na mitad do que consumen países como Italia e Francia. Activemos a imaginación para frear esa caída. Se nos damos un paseo pola Toscana ou pola rexión de Burdeos e Borgoña, observamos como a xente nova, con máis de 25 anos, evidentemente, toma os seus viños naquela tarde en vez de outra bebida.
Me dá envexa contemplar ese espectáculo e, aínda que eu procuro comensar todo o que pode esa queda no consumo, non dou feito para reequilibrar a situación, e os que me coñecen ben o saben que gusta a mí o viño. Temos que axudar todos, con moderación fora da casa e con algo menos de contención dentro dela, para que esa situación sexa superable. Empresarios deste sector, tedes que adaptarvos a nova situación e estudiar e pôr en práctica liñas defensivas e agresivas para evitar contra un futuro incerto no que se corre o risco de perder todo conseguido en 30 anos de moi duro traballo. O chan, o clima desta Bilbarra, as súas augas son inherentes a ela, non son reproducibles noutras zonas, pero sí son exportables a través dos viños aquí producidos. Esa singularidade é a que precisa de defender e innovar. Os que apostan polo futuro deben romper moldes e intentar aumentar a súa cota de mercado. Hai que aumentar a calidade, hai que fomentar os viños de pavo. Hai que divulgar que estes viños son os mellores do mundo, porque están na terra máis excepcional do mundo. Non hai que ter medo a exageración. Se fadeis un bo produto, o recoñecemento está asegurado, pero é preciso escapar da tentación de baixar custes a costa da calidade conseguindo un produto máis barato. Ese é un círculo vicioso que acaba mal para todos, e senón, recordad a historia de outras zonas vitícolas de Galicia fundidas por insistencia na calidade e unha guerra de prezos a baixa. Nesta terra non temos cepas bellas na maioría das explotacións vitícolas. Esas cepas que son tan cobizadas en todas partes para conseguir viños da máxima expresión. Pero temos unha viticultura moderna e con un futuro espléndido que é preciso investigar e cuidar os cultivos para asegurar ese futuro. Afortunadamente, as empresas privadas desta zona teñen o ímpeto suficiente para desenvolver esas tarefas de investigación, sendo pioneiras en toda a denominación de origen e conseguir resultados trasladables ao resto das adegas. Animo a todos a luitar por o futuro desta viticultura. Mimo na viña, mimo na obtención dos viños, esforzo divulgador, aposta por la diferenciación, investigación, confianza en ser os mellores, todo ese conxunto marca o futuro. Confiemos en que nos renderon anos esta festa siga servindo de impulso a este sector. Estou seguro de que así será. E agora, dado que o meu chamamento a subir a estatística do consumo de viño seguro que ten unha aceptación masiva a toda a xente aquí presente e está desexosa de visitar as casetas, escoitemos os discursos de inauguración. Esta vez vos aseguro que non son escritos por mí e vevamos o que o noso bo xuicio nos demanda. Gracias a todos. Presidente de la Cámara de Comercio de Tui, es un honor para mí participar en el acto inaugural de la 19ª edición de la Feria del Vino del Rosal, una de las más importantes que se celebran en nuestra comunidad gracias a la calidad de los productos que en ella se presentan. La Feria del Vino del Rosal ha cumplido ya su mayoría de edad y sin duda ha sabido consolidarse como la fiesta del vino de referencia del sur de Galicia. Esta comarca se ve plenamente unida porque aquí están os 5 concellos perfectamente unidos nunha representación que entenden fundamental. E por iso hoxe hai aquí unha densidade importante de cargos públicos que hoxe estamos aquí para arroupar algo que para esta comarca é decisivo e importante, que neste caso é esta exaltación de un produto que está dando riqueza, que genera empleo e que genera futuro, porque será o futuro de moitas familias precisamente para esta comarca do Baixo Miño e outras, comarca do Salnés e algunha outra tamén da provincia de Pontevedra. Moi brevemente teño que salientar que estamos nunha das comarcas máis bonitas probablemente de Galicia polo seu microclima. O comentaba co Consello da Presidencia que el tamén é onde realmente se pode un sentir a gusto, sobre todo nesta plaza. Que me toca polo meu cargo presidir algunha fundación que ten como misión facer feiras todos os anos, me dou conta do difícil que é neste momento, no que temos que afrontar moitísimos retos, no que todo é moi difícil, no que nada probablemente vai volver a ser como antes, o difícil que é facer un evento no que moitísima xente ten que traballar, no que moitísima xente se ten que implicar, que se fala ben de moitísimas cousas, é moi difícil e por iso ten moitísimo mérito que esta feira que leva xa 19 anos poida ir cada ano un pouco máis para